aparte de poder comprar semente, para poder dotar as rías e as torradías de unha infraestructura para engordar, que se deca auga e que cando chega os bancos teña un tamaño máis grande. Claro, é que nos cabe ahora aproveitar, sabes, que temos as mesas cambiando ya las muestras y bueno, simplemente yo ya le comentaba Sí, vamos allá. pero bueno, comentaba a Rita que, sí. que tenemos un compromiso con Corpudium para el viernes, tenemos una jubilación y a partir de ahí, si preengordan, que no hay problema. tú con tal de non enseñar la canilla. Non será a primeira vez que me molle. Bueno, este é un proxecto que está enmarcado dentro de Redemar, da rede de investigación que a administración, o sector e os centros de investigación pois teñen en Galicia, é un proxecto pioneiro da Consellería do Mar. Neste caso, pois, vamos hoxe a colocar 201.000 unidades de ostra nas instalacións que están aquí na ensenada de San Simón, e tratase de facer un preengorde, que engorden, que desoben e intentar recuperar os bancos naturais de ostra plana aquí nesta ensenada. Un proxecto que é estratégico para a Consellería e tamén para o sector, que nos financiamos con un preto de 190.000 euros, a cofradía de Arcade encárgase de manter esas instalacións, esa limpeza deses equipos e do cuidado dos bivalvos, unha colaboración estreita, esa cogobernanza que temos na Xunta de Galicia xunto co sector para recuperar un sector que é estratégico para Galicia, como é o marisqueo. E non sei que resultados deron as probas previas, que se espera un pouco... Pois mira, o proxecto empezou xa fai uns meses e iba moi ben, o que pasa que o que foi as augas todas que caeron, todas as precipitacións de principio de ano, pois tamén penalizaron moito os individuos que estaban estabulados, dai que volvamos a dotar as estruturas de novos individuos, fomentar ese preengorde, ese engorde, ese desove para volver a comezar co proxecto, volver a esperar, non? Porque o que esperamos é que siga dando estes bons resultados e poder recuperar esta poboación que é autóctona, non? Esta ostra plana que máis é tan característica de aquí de Arcade. A ostra plana en Arcade pois seguirá tendo a identidade que ten falar de ostra e falar de Arcade. Calquera lado que vayas, a ostra é de Arcade, é moi importante tanto para o pueblo como tamén para o sector. Vamos a ver se se pode levar a cabo, pois volver a reactivar o que é a vida da ostra na ría. E bueno, non sei se vechedes probas anteriores, se fixedes algún amago... Sí, xa fixemos probas e, iba todo ben hasta que chegaron as chuvias. Cando chegaron as chuvias, se fastidiou todo. Claro, porque a outra vez cando se había iniciado o proxecto, tamén nesta época, foi antes das chuvias? Foi antes, bastante antes das chuvias, sí. Sí, se iba crecendo, se iba desmillando, se quitou ostra para facer o que a semilla esta, que esta xa sería a cría da que había aquí. E, chegaron as chuvias e fulminou unha. Quedaron aí, hubo un par de cestos que tiñan algunha máis, pero ao final acabaron morrendo. Pero xa non resistiron tanta agua dulce. E claro, agora ao iniciar este proxecto no verán, tedes esperanzas de que igual resistan máis ou tamén estás preocupados polas chuvias que podan vir en outubro? Isto é impredecible, o tempo é impredecible, non sabemos o que pode pasar. Esperemos que non sea tan duro. A ver, o ano pasado foi un ano moi duro de chuvia, afectoulle iso. Se este ano ven un ano normaliño de chuvia, eu creo que podría aguantar, pero nunca se sabe. Claro, e ademais aquí tamén está o tema de que conflúe o río Verdugo, que tamén a saída do Verdugo e tamén, pero iso tamén o que dá a riqueza a ría. Con eles. Para, Nada, pero a consellera pode ir de pé, non te preocupes que non te quires sentada, No, pero non é por ir sentada, é que a outra embarcación é de aluminio e resbala un pouco, é ideal para aquí.